Xusto un ano despois de que se fixera público o seu achado, o deputado da área de Cultura anunciou esta mañá que os orixinais do álbum Nós foron cedidos ao Museo de Pontevedra por un período inicial de 5 anos. Nos vindeiros meses está previsto que se reformulen as salas adicadas a Castelao para incorporar estes orixinais e que se poida visitar a partir do verán. Dende o Museo de Pontevedra agardan que esta prórroga se converta nunha cesión permanente, nunha xornada onde tamén se presentou a publicación derivada da exposición Meu Pontevedra, un exemplar composto por 600 páxinas e máis de 700 imaxes. En xeral, este libro consta de un grande capítulo que titulamos Ángeles Maseu, Castelao en Pontevedra, Pontevedra en Castelao. Prácticamente o que recolle todo o que foi a exposición coas súas explicacións. E tratamos pois esa chegada de Castelao a Pontevedra, ese Castelao funcionario e profesor, digamos, a recreación da súa casa e do seu estudio. A outra comisaria, Ángeles Tilbe, dixo que agarda que con esta publicación o público se percate de que estamos ante un xenio en todos os niveis. Mostrousenos desde xa na exposición, pero ao longo destes meses nos que estivemos traballando no libro, como un personaxe inabarcable. O sea, nos que estamos bastante acostumados todos a estar con Castelao de cerca, non? A velo e a ti, sorprendíanos a cada momento. Entonces, foi tamén esperamos, non, que cando lean este libro ou cando o leen, que teñan esa mesma sensación de estar ante un xenio a moitos niveis. Unha publicación que inclúe apartados en diferentes facetas artísticas, como estampas ou ilustracións, apartados vencellados coa investigación histórica e arqueolóxica e a súa relación con entidades de Pontevedra, como é a Coral Polifónica ou o Museo da Cidade.